Pasa. Antonio? Senta. Por que tardaches tanto en chegar? Levoume moito tempo comprobar o que estaba pasando. Non te decatas da situación en que me metiches. As mellores imaxes en mans da competencia. E pagadas por nosotros. Iso ainda pode ter amaño. Con estas cintas que gravei en Marrocos podese facer unha boa reportaxe. Sabes de sobra que sen as imaxes dese barco isto non vale para nada. Toma. Asíname aquí. Que é isto? Un documento de renuncia a calquera compensación. De renuncia? De renuncia, sí. Porque o único que conseguiches foi perder unha morea de diñeiro. Que agora non teño modo de xustificar. Oi, a mí non me bote la culpa, eh? Se arriscache o teu diñeiro é porque estabas seguro de que ias obter un beneficio. Mellor acougamos, vale. Confía en min. Contratei unha persoa que estou seguro de que me recuperará esas imaxes. Pero agora, asíname isto. Para cubrirme. Creo que o interesante sería encontrar a mafia que está detrás de todo isto. Hai que emitir esas imaxes canto antes. Só che pido un día Non máis. che podo dar máis tempo. Hoxe teño que renderlle contas ao director. Estou xogando co meu posto. Está ben, deixame o coche e traio as cintas. Ven que che dou as chaves. Durán puxo-me ao corrente de todo. Foi el o que nos meteu neste lío. Sí, pero fuches tío que arriscou o diñeiro da cadea. Mira, se queres audiencia temos que gastar en contactos. Te onde consultarme. A ver agora como justificas tal cantidade de diñeiro. Emitindo esas imaxes canto antes. Pero primeiro terás que recuperalas. Sofía sabe como facelo. De todas as maneiras, Durán merece outra oportunidade. A única que sabe agora mesmo como recuperalas é ela. Sí, iso sí, é verdade. Iso ten orde de prioridade. E que pasou coa detective que contrataches? Nada, que se uniu á competencia. Claro. E agora chamasme a min para que che solucione o problema. Mira. A renuncia que asinaches. Se dá recuperado as imaxes, hanse respetar as condicións que pactamos contigo. Telo que entender. Envieiche ese diñeiro da cadea sen pedir autorización. Mira, Antonio, agora mesmo teño en nómina unha exmuller, 2 fillos e unha africana. Polo diñeiro non vas ter ningún problema. Quero un contrato fixo na cadea. Se me trae las imaxes, terei non conta. Non. Se chegou as imaxes, quero un contrato firmado.